Ola a todos. Houve un tempo, alá a finais do século XIX e principios de XX, no que os gaiteiros da comarca da Mariña tiñan moitísimas zonas, sobre todo un que se chamaba Pepe da Gaita. Aqueles gaiteiros deixaron herdeiros musicais, algúns eran os fillos, outros eran os veciños, e o protagonista do Alalá desta noite é un dos seus herdeiros. Chámase José Ramón Val, pero é coñecido como o Pego do Pereiro. Este home tocou unha frauta traveseira de neno, que a fixo el mesmo, tocou o acordeón e tocou a gaita. Ademais, sabe escribir coplas, de feito ten media vida escrita en rimas. Dixéronnos ademais que era un home cunha sorna e cunha chispa tremenda. Deulle tempo a facer de todo na vida, porque claro, naceu no ano 23, vai facer 86 anos. Así que xa me diredes, é unha xoia, non me digades. Poderemos falar con el de todos os temas do divino e do humano. Así que esta noite temos os ingredientes perfectos para facermos o alalá. Música e retranca. E todo gracias ao Pego do Pereiro. Pois, déxame pensar. Como é o Pego? Un vello, nin moi guapo, nin moi feio, gracioso non. Camelador tampouco, pero non sei por que sempre me quixeron ben as mulleres. O Pego do Pereiro, xa o vedes, é unha peza única, entre outras cousas, porque quizáis sexa o último representante da antiga escola de gaiteiros do interior da Mariña Lucense, porque estamos en Pereiro, Alfoz, cun gaiteiro labrador, hábil cazador, experimentado serrador e curioso poeta. Pero, sobre todo, o Pego é un home alegre e aberto como os antigos gaiteiros do Valadouro. Deles aprendeu os 3 mandamentos oficiais. Un gaiteiro ten que saber tocar e cantar a un tempo, saber tocar e bailar a un tempo, e saber pousar a gaita para falar cunha moza. O Pego non só respetou a liturxia dos gaiteiros, senón que a reescribiu a base de poesía. Tocaba a gaita, tocaba o acordeón, e tocaba nos bailes do Cadramón. E despois tamén me gustaba a gaita, era gaiteiro. E onde máis toquei fui na parroquia do Pereiro, que é esta. De entre todos os gaiteiros famosos que houbo no Valadouro, había algún moi coñecido como Pepe da Gaita ou Manuel de Manuela. O Pego é dos poucos que aínda conserva o repertorio daqueles músicos e o seu xeito de tocar alegre. Porque José non é un gaiteiro de solfa nin excesivamente técnico, pero non importa. A él preocúpalle máis o ritmo, animar o baile, porque a súa misión naquelas foliadas que se facían por Alfoz ou Valadouro era de divertir a xente e facer unha boa festa. Nací nas Oiras, que é a parroquia que lida aquí. Nací nas Oiras, nunca tuve medo. Chámame José Ramón, tamén me chaman o Pego. Isto está ben, ou? Está ben. Sempre fui algo argalleiro. O primeiro oficio que tuve foi aprender a zoqueiro. Fui en zocas, por pés. Despois quería seguir máis para diante. Despois seguía con idea de a ver se salía con color. Comprei unha serra e anduve en desserrador. E andaba polas casas, que era o que te iba a dicir. Que se, daquela, se facía unha obra, xa había que buscar o serrador, que daquela non había tabla para ir buscar a ningún lado. Había que serrar a tabla. Había que facerlles, serrarlle a tabla, facerlles todo. Que se iba polas árboles ao monte e serrábanse. Iban polos árboles, íbamos a cortar, e despois serrábamos. Eu tinha unha serra de aire. Iba a serrar a varios sitios, iba a serrar ao Cadramón, iba a serrar a outra parroquias por aí adiante, que chamaban Figueiras, que verás como che vou dicir a poesía que dixen. Tiña unha serra en Adalán, tiña outra no Cadramón nas Folgueiras. Por andar cambiando nelas, tiña outra na parroquia de Figueiras. Vale. Esta fixena eu, esta que está enfrente de noite. Esta é eu. Fixen máis de noite que de día, polo menos dentro. Puña unha luz aquí na frente, como os mineros. E viña a lucir por un lado e a lucir por outro, incluso puña ladrillo de noite. Aí é, para fazer este caseto. Para poñela aquí, para poder vivir aquí os dous. Antes vivíamos naquela perio moi bella, non había forma de arreglala moi ben.
E fomos nos metendo aquí, ele está dicíame, ai, Dios mío, basta meter aí, ata iso, non damos ali porque vamos ter que gastar moito, non nos damos desempeñados na vida. Niña cala, non tías, cando a mí non tías medo, muller, anda. Ai, si tú ben dices, pero, anda, moito medo tiña. Pero, gracias a Dios, agora está tranquila. Si, home, si. Bueno, vamos tocar unha pieza de gaita hoxe, non, ou? O pego é así. Antes de que lle conteste xa ten a gaita na man. Non hai que no pare. Para José ser gaiteiro segue sendo o mellor do mundo e por iso non lle gusta nada a fama de folgazáns que tiñan antes. Pero certo é que ata para el, que tanto lle gustan as rimas, foi complicado ás veces facer rimar na súa vida a palabra gaita ca palabra traballo, porque atendeu a música, sí, pero ese luxo tivo que sacalo do lombo. Traballando, sí, pero viven ben, gracias a Dios. Traballando, bastante. Pero, sin embargo, alegre, sempre. Desde que me casei, ainda botei moito tempo tocando a gaita, tocando o acordeón, e divertíndome por un lado e por outro. Nunca mal fixen a naide, nin cousa ninguna, entonces está un tranquilo cando é así. Porque se faz mal, pensa sempre, Dios mío, fastidiarame aquel que lle fixen aquel disparate ou que lle fixen mal. Pero non fixeche mal a naide. Vives tranquilo sempre. E moitas veces as envidias tamén que temos, que se sobrabannos moito, porque é moi envidioso. Penso que non lle chega nunca. Será verdade? A ti que che parece? Pode ser. O que ten moi que envidioso chegar allá algunha vez. Non que sempre quere máis. Parece que morre hasta con fame. É a cousa peor que podemos ter os cristianos. Ser envidiosos, envidiar o que teñen os outros. Ou querer ter por arriba deles. Que para quê? Se non somos daqui. Hai que tratar de vivir. Eu non tuve en grandes capitales, traballei moito e teño bastante, que a min a me sobrar todo. Onde hoxe hai prados, antes había leiras que daban boas colleitas. E esta é só unha das cousas que mudaron na paisaxe que José ve todos os días. Non se sementa porque non hai xente. De feito, no Pereiro quedan 2 familias. Non se botan patacas porque non hai que nas coma. E todo isto nun lugar no que hai anos calquera cousa era un manxar. Queredes saber que comían? Que se comía? Comida sana, desde luego. Mira, ibas a un pueblo, a Mondoñedo, a Ferreira, un lado de outro. Se comías unha amiguinha de pito, e tal, xa comías moi ben aquel día. E hoxe con eso solo xa non pasas, xa non almorzas. Era moi distinto de hoxe. Todo aquilo que ves de frente, pois todo era labradío. Para coller millo, para coller trigo, para comer pan, ao mellor a mediodía. Pois que comías unha caciña de caldo, con panciño daquilo que se comía. Panciño con mellor non xa de trigo solo. Isto. Aquí chamase cabozo. Agora que o nome propio é un hórreo, pero que son cabozos. O nome daqui propio daqui é cabozo. Antes había o millo que se enchían os cabozos, porque había que meterlles dentro. E non habendo que meterlles para que se queren. Xa vedes, todo cambiou tanto que ata aqueles hórreos farturentos quedaron sen dentes. Están caendo a pedazos ou cambiaron de función, como lle pasou ao monte que está cerca da casa do Pego.
Agora xa non hai pastos nin se vai ao toxo. Agora o monte produce enerxía eólica. Quen llo ia decir o pego? Claro que con 86 anos, el sabeu cambiar os mundos varias veces. No de agora, o vento que antes secaba o millo nos cabozos produce enerxía renovable. Manda truco. Este monte é un monte comunal. E con estes, co que sale que dos eólicos, que se colle dos eólicos nesta parroquia do Pereiro, fan a festa. Mas collen algún carto para algunha cousa, pero a maior parte métense na festa. O que lle tocou, se algún é un jornal bon, vale máis que vale o monte. O que lle tocou, pois, eu ainda ben o monte, ainda tiño unha parcela aí diante, pero non me tocou ninguna, mala suerte. Bueno, ben me chega así, va vindo así, chega a vivir igual. E así, a todos non pode tocar, que todos non estamos no sitio adecuado. Por que chegamos á crisis? Ti que crees? Porque subimos demais. E ao subir demais, chegamos ao final, e agora hai que dar volta outra vez. Facían falta moitas casas e moitos pisos. Agora xa logo hai pisos demais. O que pasa é que non hai quen poida comprarlos, que lle poñen un precio que non se pode chegar a eles. E aí está, moitos pisos. Mira, conozco eu algúns sitios, por aquí, polo Valadoura, por Foza, por aí. Villa facer pisos. Agora moitos pisos á venda, venderonse 3 euros máis tarde, todos sin vender. Que pasa? Aí está o lío. E a culpa deso, ainda penso, non foi o goberno solamente. O goberno descuidarías que naide sabe todo. Pero o peor ainda penso que foron os bancos. Deron moitas facilidades á xente para comprar, moitas facilidades. Pero acabouse eso. E agora onde se vai? Como estamos? Que facemos agora? E agora a ver que facemos. Fomos chegando ao remate, agora virou a callada a ver onde chega. Ti que crees que vai pasar co da crisis? Veremos a ver, deixar a ver, ofrecen moitos cartos a ver se os hai. Que non vai a pasar como pasou en Buenos Aires, que era o país máis rico do mundo. E encontrarse en algún momento que algún cartos nin había nin que comprar. Non hai 5 anos, estuve eu falando con uns que se marcharon. Estaban por aí traballando. Voume para Madrid, voume marchar para tal sitio. E tiñeu, correde ben. E acordadevos que o lo dito pego. E bueno, vadevos. Pero isto vai ter un fin. Eu non o vou acordar, dixenlles, eu non o vou acordar. Que é imposible que poida acordar. Pero isto vai subindo, a chegar un momento que vai dar volta, cando o día volta a ver para onde vamos. Chegou, antes de morrer eu, que chegou e non se arregla ainda. Isto non é en 2 anos, nin 3, nin en 4, nin en 10. Nos peñamos como estábamos. Neste barrio... Aquí non conocemos hasta agora crisis ningún, aquí estamos como estábamos. Iba a preguntar si se notou aquí a crisis. crisis. Aquí nada, aquí estamos igual que estábamos, sí señor. Nosotros, mentres que nos vayan tantos casos, que non nos compliquen a seguridade social, que nos poidan pagar. Vámonos arreglando. Non é que poidamos marchar, ir comer todos os días ali a San Pedro, a Seara. Pero bueno, pasámoslo ben a fondo, Eu só facía bailar a moitos, Digo eu. Eu só facía bailar a moitos. Por algo parei de estudiar a música. Porque
mareaba a cabeza, tanto viña machacar e viña ali e para o outro lado. Era moi pouco músico que estudiaba para vivir deso, non? Aprendías a tocar a gaita para pasalo ben, para farrear. Como dicía meu abuelo, todo bon gaiteiro tiña que ter 3 condicións, non? Tocar e bailar un tempo, tocar e cantar un tempo e pousar a gaita para falar cunha moza. Era condición sine qua non para tocar a gaita. Tocar a gaita era un medio para mocear, non era outra cousa. Salía por aí, iba a tocar a Figueiras, a unhas festas que facían por aló, había unha chá de mulleres. Podían facer bailar a xente máis do que facía unha orquesta. Por esa festa que tiñan, por ese moverse ao mesmo tempo, por contar contos, era todo un conxunto, non era só tocar, era facer a festa, facer a foliada. Salía unha por ali arriba por un gosto, outra por este outro lado, outra por ali. Xuntábanse máis dunha ducia deles, había unha mano de carne, pero criminalmente. Pero boa é. E despois eu empezaba a abrir, tocaba, bailaba todo o Jesucristo. É para que había de estudiar a solfeño, para que quería. Se eu aprendía a bondo do coía aos vellos, xa levaba todo na cabeza. A José sobralle orgullo e a Jesús aséguenselle movendo os pés cando o escoita. Contounos que todas as noites antes de meterse na cama, José toca no cuarto. A música segue sendo unha alegría pos dous, o que levan bailado. Se houbera quen bailara a muiñeira punteada como bailamos eu máis ela, a muiñeira punteada, que non sabes o que é tú, que caralho non co biche. Pero deixámoslo a xente temblando, pero dámoslle unha volta, unha punteadura aí. Dios me livre, xa empeza a bailar a caio. Non, pero, daquela, vou a tocar, para que sepas como era. A gaita case sempre lle la tocaba eu ao fin da foleada. A foleada, entendes, a xuntanza que se facían os mozos e as mozas era a foliada. O festexo que se xuntaban. Sí. A carnicería que había moita xente. Que é iso da carnicería? Daquela. Que é a carnicería? Porque A que se chamas carnicería? que non decía. Porque eran gordas tan ben mentidas. Chámase carnicería as mulleres? De seguida xe se juntaba moita xente. Pues claro. A mí xa me dixeran que eras un pouco pillo, No, perdóname, por suerte, por desgracia, foi un pillado, Eso sí. Pillo non pillado. Pillado. Os homes, case polo regular, todos pensamos que entendemos moito máis. E moito máis infelices que as mulleres, Moito máis. Que non nos engañemos. O que pasa que, claro, collen-nos descuidados como me pasou a min e vámonos, o carai. Que llas facer? Como que llas facer? Foiche mal a ti na vida, José? Foiche mal a ti que a túa Jesús? Non, non me foi moi mal, non. Non, fíxeme traballar moito. Pero bueno. Mira, pero as mulleres de agora somos distintas ás mulleres de antes. Eu son moi... As mulleres de agora, que son distintas. Como nos ves as mulleres de agora, sí, con respecto ás de antes? Moi listas. Con moita listeza. E fai vos falta tamén. O que pasa, aí hai unha cousa entre homens e mulleres que a veixo moi mal. Cale, a ver. Os homens somos homens e as mulleres son mulleres. Agora que porque un home vexa unha muller que tal ou non quere vivir con ela, eso de matar a muller, eso non está ben. Oye, por exemplo, mau, falar como se tú foras a miña muller. Eu viño de traballar como anduven traballando. Encontro ten malos pasos. Ese igual me poño tolo, digo. Me cago en tal da en diante, agora non vale para nin para outro. Pum, e depois mato meu. Que arreglei? Arreglei algo? Non arreglei nada. Arreglei que se acabou todo, iso sí, pero non arreglei nada. Como se arregla? Iso non se debe facer. Arreglase que un ten que ter algún sentido común. E no sentido común arreglase todo. O caso é telo.
Despois de toda unha vida xuntos, a compenetración desta parella é total, quérense, compréndense e reparten o traballo. A José dáselle ben estar na cociña, pero para comer, claro, porque a cociñeira é Jesusa, que encende o lume ca leña que José recolle, corta e apila. A estas alturas xa todo está moi claro, ata a hora de comer, a unha en punto, cando Jesusa ten todo listo. A sentarse a comer. Non me digades que non dá gusto velos. Viven despacio, coídanse, e mentras poidan valerse por sí mesmos, aquí seguirán, xuntos, como sempre. Como a conquistaches? Eira, conquistoume lá a min, que eu estaba tolo. Eu non sabía o que era ainda as cousas. Ela soupo engañarme, que lle facer? Pero como que soupo engañarte? Anda da virgen. E sigues namorado dela, así, non? Sí ou sí, seguimos enamorados. Mentre vamos bebindo así, estamos máis tranquilos, non hai. Eso. O que é que fóramos indo así. Sinceramente, estou falando así sinceramente, que me estáis oindo. Vivimos tranquiliños de todo, non temos, gracias a Dios. Se temos algo non temos falta ninguna, outros non nos falta nada. Se vamos ainda así, ainda somos felices, Mentre vivimos os dous, ainda somos... Ben, o peor é se queda un solo, despois nada, despois hai que arrimar a un fillo a un lado ou outro, porque solos non pode ser. Roñamos algo, pero non ten que tamén nos divertimos. Mentre que roñamos, divertimos. É verdad. Así, esa era a canción que lle gustaba máis a ela. Non sabes? Dinlle un consello, di, mira, o día que falle eu, que me toquei diante ti, tú non te quedes por aquí. Arrímate a un fillo, a unha familia que tú tal, por consolo non a naide. E penso que sí que me aprobou iso, Aprobáchemo ou non? Ai, basta saber que te queiran. Debía estar aquí, que lle había dar un abrazo para que te acordaras. Eu ir voume calquera día. Ai, tamén xa me vou, meu amigo. Xa pensou que morría aí atrás. Xa dicía, ai, Dios mío, que me a fazer agora a leña para cantarme. A ver, meu amigo. Non nos ven aquí, non nos ven. Como facías? Sí. Así. Hai que compañeras. Velaquí tendes un exemplo do que coñecemos por pendello. Neste hai de todo, porque antes non se tiraba nada. Pero o que máis abundo neste curioso local son as ferramentas. Ferramentas para construir calquera cousa. Desde un par de zocos ata unha casa de 2 plantas. De feito, xa sabedes que o pego fixo a súa. Moitos de nós non saberíamos nin para que serven a metade destes trebellos. Pero José sí, usounos moitas veces. Carallo, traballei eu, aunque non traballara tanto, tamén era igual. Pero bueno, hasta agora fun indo, ando ben dreito. Aquí teño a rebarbadora. Aquí teño o taladro. Non quero traballar, pero ferramentas teño bastantes, Hai xente que sofre ca xubilación, pero José non. El prefire aproveitala para facer o que lle dá a real gana. Por exemplo, ir de caza. Andar polo monte agora xa non pode moito, por culpa dos anos e das pernas, pero como o que sabe, José non ten problemas. En vez de ir buscar a presa, busca un agocho e ali agarda tranquilo a que a presa se achegue a él. Para todo hai que saber. Que se caza? O carallo que hai? Hai pouca caza. Algún jabalí, poucos. Algún... Bueno, lebres hai algunhas, sí, lebres hai algunhas. O que pasa que para min, se me veñen pa a armada, ben, senón eu buscalas pola monta non vou, que ando mal para iso. Entonces, agora que sí, poñome nun puesto
E se as vi subir, ven unha fraga que hai aquí abaixo, hai corzos e máis hai algún jabalí. Ali matei un jabalí o ano pasado. Sí, como estaba andado. Caiu para atrás e empezou a decir así, pero quedou ali. Sí. Eu a caza menos xa non vou porque non me valen non podo ir ás pícaras, nin podo ir á caza. Porque non me defendo, non sabes? Os anos que traen, porque dicíasme, pas mulleres sigues mirando, siguen che gustando. Tocar, sigues tocando. O problema un pouco nas pernas. Teño grande. É a enfermedade máis grande que teño. Nas pernas. E que máis? Eu durmo ben. Como, bueno, non como o que quero, porque tiño un régimen que xa o collín eu. Xa non me puxo ningún médico. Tengo que deixar as cousas que mellor me gustaban, teño que deixalas. E as facer. Todas. As que máis me gustaban, tengo que deixalas todas. Pero vamos a ver, os anos algo de bo traerán, ou que? É claro. Que traen de bo? Mal, bon... Todo malo? Todo malo. Bon nada. Bon nada. O caso é non padecer. Do máis do resto é o pior da vida. Quero mesmo morrer que padecer. Eche verdade. Xa. Eso sí que sí. Depende uns días máis que outros. Hai veces que dous viaxes por aquí, entón xa son 2 kilómetros. E despois ainda o mellor vou por aí abaixo dar unha voltiña. Así que 2 kilómetros e pico. E facíame falta, non 2, facíame falta andar 3, pero claro, como as ferraduras tan deluridas, poden. Hai que facelo, a que señamos vellos temos que mirar de movermos, se nos quedamos encurrados acabouse. Para dicirche a verdade, para dicirlo eu. Ainda o médico non me sabe que teño. Nada, non me encontran nada absoluto. Pero teño. Dicen que debe ser atroces. Que pode ser. Atroces, desgaste dos huesos a que tiña delurido por debaixo, eu que sei. Porque eu encima das pernas dos pés tuve que andar sempre. E non moi despacio, cando moitas veces ando a correr. Vou andando así, e claro, parece que pois as días non queren doblar. Pero virme así, e para atrás ando cada vez. Ando ben. Eche verdade. Collo por aquí abaixo, e vou de recubos. E miro que non me vexa naide, pero vou abaixo, por unhas pasadas largas, que nin Dios. Pero tiño medo a irme que non vexo por atrás, ó. A dicir, o pego está mal da cabeza, Antolio. 86 anos que vas facer? Miras máis para atrás ou para diante? Eu miro para diante, que é para onde teño que mirar a ver hasta onde chego. Que hai que pensar de todas as maneiras un pouco. Hai que pensarlo de diante e hai que pensarlo de trás. Se se perde de trás, tampouco non é ben. Vouche dicir agora mesmo, nun instante, vou acabar. Non hai... É que hai? Non hai medio ano, non sei o que hai, pouco. Tuve moi fastidiado. Fun operado dunha hernia, así, por aquí. Fun operado dos 2 ollos. E a continuación, rompenme 2 cairos que tiña os dentes apoiados neles. Xa non podía nin asubiar e falar mal. E daquela olvidábaseme todo de atrás. Todo. Porque, ademais, vouche dicir, chorei moito, porque eu tiña medo de acabar de perder o cinismo. Estuve moi disgustado. Olvidábanse as cousas? Olvidábanse as cousas, pero tú. Olvidóseme de tocar a gaita que non sabía unha pieza. Desmemoriado, eso é peligroso tamén. É o peor. Todo é malo. Diante, claro que debemos mirarlo diante, debemos mirar por onde nos debemos ir, iso te vai falta. Pero convén moito saber o que ven atrás, o que hai detrás.
Mira, caeu-me o pelo. Ben, dou sin pelo. Pero esa perda non foi moi grande. Eche máis grande outra perda. Que tú non sabes agora, pero has chegar a saberlo. Ai, agárrame cando non se pasou. Que é algo de sentir. Que queiras defenderte, que non poidas, eche algo triste. Bueno, agora ainda hai uns graus de maíz. Con eles parece que ainda fan algo de efecto. Non me acordo como lle chaman. Non sei se o sabes tú. Non sei o resultado, por si acaso. Eu, se non tivera medo, ainda había tomar algún, pero por si acaso non teño medo, Sempre fun algo argalleiro. O primeiro oficio que tuve foi aprender a zoqueiro. Fui en zocas, por pés. Despois quería seguir máis para diante. Despois seguía con idea de a ver se salía con color. Comprei unha serra e anduve en desserrador. E andaba polas casas, que era o que te iba a dicir. Que se, daquela, se facía unha obra, xa había que buscar o serrador, que daquela non había tabla para ir buscar a ningún lado. Había que serrar a tabla. Había que serrarlle a tabla, serrarlles todo. Que se iba polas árboles ao monte e serrábanse. Iban polos árboles, íbamos cortar e despois serrábamos. Eu tinha unha serra de aire. Iba a serrar a varios sitios. Iba a serrar ao Catramón. Iba a serrar a outra parroquias por aí adiante que chamaban Figueiras. Que verás como che vou dicir a poesía que dixen. Tiña unha serra en Adalán. Tiña outra no Catramón nas Folgueiras. Por andar cambiando nelas, tiña outra na parroquia de Figueiras. Vale. Esta fixena eu, esta que está enfrente de noite. Esta é eu. Fixen máis de noite que de día, polo menos dentro. Puña unha luz aquí na frente, como... De entre todos os gaiteiros famosos que houbo no Valadouro, había algún moi coñecido como Pepe da Gaita ou Manuel de Manuela. O Pego é dos poucos que aínda conserva o repertorio daqueles músicos e o seu xeito de tocar alegre. Porque José non é un gaiteiro de solfa nin excesivamente técnico, pero non importa. A él preocúpalle máis o ritmo, animar o baile, porque a súa misión naquelas foliadas que se facían por Alfoz ou Valadouro era de divertir a xente e facer unha boa festa. Nací nas Oiras, que é a parroquia que lida aquí. Nací nas Oiras. Nunca tuve medo. Chámame José Ramón. Tamén me chaman o Pego. Isto está ben, ou? Está ben. Déxame pensar. Como é o Pego? Un vello, nin moi guapo, nin moi feio, gracioso non. Camelador tampouco. Pero non sei por que sempre me quixeron ben as mulleres, O Pego do Pereiro, xa o vedes, é unha peza única, entre outras cousas, porque quizáis sexa o último representante da antiga escola de gaiteiros do interior da Mariña Lucense, porque estamos en Pereiro, Alfoz, cun gaiteiro labrador, hábil cazador, experimentado serrador e curioso poeta. Pero, sobre todo, o Pego é un home alegre e aberto como os antigos gaiteiros do Valadouro. Deles aprendeu os 3 mandamentos oficiais. Un gaiteiro ten que saber tocar e cantar a un tempo, saber tocar e bailar a un tempo, e saber pousar a gaita para falar cunha moza. O Pego non só respetou a liturxia dos gaiteiros, senón que a reescribiu a base de poesía. Tocaba a gaita, tocaba o acordeón, e tocaba nos bailes do Catramón. E despois tamén me gustaba a gaita, era gaiteiro. E onde máis toquei fui na parroquia do Pereiro, que é esta.
Ola a todos. Houve un tempo, alá a finais do século XIX e principios de XX, no que os gaiteiros da comarca da Mariña tiñan moitísimas zonas, sobre todo un que se chamaba Pepe da Gaita. Aqueles gaiteiros deixaron herdeiros musicais, algúns eran os fillos, outros eran os veciños, e o protagonista do Alalá desta noite é un dos seus herdeiros. Chámase José Ramón Val, pero é coñecido como o Pego do Pereiro. Este home tocou unha frauta traveseira de neno, que a fixo el mesmo, tocou o acordeón e tocou a gaita. Ademais, sabe escribir coplas, de feito ten media vida escrita en rimas. Dixéronnos ademais que era un home cunha sorna e cunha chispa tremenda. Deulle tempo a facer de todo na vida, porque claro, naceu no ano 23, vai facer 86 anos. Así que xa me diredes, é unha xoia, non me digades. Poderemos falar con el de todos os temas do divino e do humano. Así que esta noite temos os ingredientes perfectos para facermos o alalá. Música e retranca. E todo gracias ao Pego do Pereiro. Como os mineros. E viña a lucir por un lado, a lucir por outro, incluso puñía ladrillo de noite. Aí é. Para fazer este caseto. Para poñela aquí, para poder vivir aquí os dous. Antes vivíamos naquela perio moi bella, non había forma de arreglala moi ben. E fomos nos metendo aquí, e ela está dicíame, ai, Dios mío, basta meter aí, ata iso, non damos ali porque vamos ter que gastar moito, non nos damos desempeñados na vida. Niña cala, non tías, cando a mí non tías medo, muller, anda. Aí si tú ben dices, pero, anda, moito medo tiña. Pero, gracias a Dios, agora está tranquila. Si, home, si. Bueno, vamos tocar unha pieza de gaita hoxe, non, ou? O Pego é así. Antes de que lle conteste xa ten a gaita na man. Non hai que no pare. Para José ser gaiteiro segue sendo o mellor do mundo. E por iso non lle gusta nada a fama de folgazáns que tiñan antes. Pero certo é que ata para el, que tanto lle gustan as rimas, foi complicado ás veces facer rimar na súa vida a palabra gaita ca palabra traballo, porque atendeu a música, sí, pero ese luxo tivo que sacalo do lombo. Traballando, sí, pero viven ben, gracias